Antiguamente este era un puebliño que vivía prácticamente da ganadería. Polos anos 60 e tantos, colleu a Icona e fixo plantacións. Ao facer plantacións prohibiu o pastoreo e, claro, emigrou muchísima xente. Empezamos con 8 vacas e de aí chegamos agora a isto con a axuda do Agader. Conseguimos facer esta casa, facer praderas. Temos 29 vacas, un touro e os becerros todos. Debemos ter as 48 animales ahora, máis ou menos. Temos a gran sorte que aquí non temos lobo, entón pode estar os animales no monte que non hai problema. Cabalos non temos, pero na Serra da Groba hai moito cabalo. Sí, hai. E aquí baixan tamén. Baixa moito para aquí, veñen para aquí moito. Hai xente por aquí que teñen cabalos. Nos pastizales temos raigras, temos terebol, temos a día de hoxe 54 hectáreas en pradeiras cerradas, que son 4 zonas distintas que temos nas vacas. E o que facemos é cambialas de un lado a outro. Por sorte, elas saben onde van. Realmente, con un par de personas moven todo o gando, realmente. Un vai dentro e outro detrás, as vacas te seguen e saben realmente onde van. Temos todo o monte en eco. Elas comen solo herba, realmente. E agora o noso proxecto que temos coas vacas é intentar que os partos todos nos coden en época do ano. Dite que as vacas, o ano pasado, se nos deron beneficios tamén. O sea, elas se autofinancian. Entre o que vendemos e tal, se autofinancian. A carne que vendemos, realmente vendémola pos comuneiros, familiares ou amigos. Non está publicada, o sea, funciona moi ben o boca a boca. E en forrajes que gastábamos moitos cartos, agora xa somos autosuficientes. E iso é unha satisfacción, ser autosuficientes, non depender. Temos eucalipto de pino no monte, moi pouco eucalipto, un 13%, é pouco, temos unhas 400 hectáreas, 380 hectáreas de madeira. Temos 2 traballadores no monte, que son os que se ocupan da madeira e do gando, no fin de semana, nós. A madeira seca repartímola aos comuneiros. Temos unhas unidades didácticas para todos os rapaces, para que vexan que é o noso monte, que o facemos no monte. Temos unha estación meteorológica a tempo real, que se pode ver, estamos conectados a internet. Temos sorte que temos internet, porque no pueblo non chega a línea de teléfono.